Cambiamos de asunto, a primavera o sangue altera, co cambio de tempo tamén muda o noso estado de ánimo e buscamos máis o amor. De feito, o 70% une ter unha vida satisfactoria con manter unha relación amorosa. Por iso preguntámonos, como buscamos parella, como nos arrexuntamos? Xa lles adianto que mudou moito a fórmula. Van a ver neste gráfico. Nos anos 30, a través da familia ou da escola, podíamos atopar esa persoa especial. Co paso dos anos, na década dos 90, as amizades aquí eran clave para coñecer xente nova. E iso que aquí tamén comezamos a descubrir, esta liña vermella, internet. Xa no 2010 a rede gaña moito máis peso nas nosas relacións persoais e hoxe en día máis da metade da poboación atopa o amor en liña. Crece o uso das aplicacións de citas e a xente é consciente destes cambios xeracionais. Raquel Gandoi. A enquisa do pasado febreiro do CIS sobre a percepción social do amor revela que o 85% dos españois cree que en cada época histórica existe ou existiu unha maneira distinta de entender o amor e tamén as relacións sexuais. Segundo este mesmo estudo, do 25% que algunha vez creou un perfil nunha aplicación de citas, o 70% acabou por quedar con alguén no mundo real, non no mundo virtual. E tamén indagou recentemente neste tema a Universidade de Stanford. Segundo o seu traballo cunha mostra de entrevistas bastante ampla, o 51% das parellas actualmente coñécese nas redes e non a través de coñecidos comuns da familia ou do colexio, que era como facíamos hai 20 anos. A calqueira idade o amor segue estando no aire, pero onde máis se busca é en internet, sexa en redes sociais ou aplicacións de citas. Pues nos conocimos por una aplicación de contactos, por Tinder concretamente. Tenemos una niña después de 6 años, ahora tenemos una niña de 2 y bueno, felices, ¿eh? En Facebook también. Yo estuve hablando con una chica de Córdoba y la conocí en Facebook. Resulta moi raro tamén, vexo, por exemplo, amigas que teñen aplicacións así, digo, isto como funciona? Tes de queda para a esquerda, para a dereita e tal? Eu non entendo nada. Eu non uso apps de citas por internet, eu, sobre todo, relacioname cos meus amigos, con xente. Hace años atrás no habían apps de cita, sino que era todo por el Messenger, pero bueno, sí que algo hubo por allí. A socioloxía apuntala o que contan os estudos. Internet é o gran bar onde as novas xeracións e as non tan novas se coñecen. A psicoloxía matiza os falsos mitos. Onde nos coñecemos non é determinante a hora da conexión real da parella e a súa duración. Yo creo que la app lo que cambia es la forma de encuentro, la forma de conocerse. No cambia tanto las vivencias posteriores a cómo se desarrolla un vínculo. Es decir, el vínculo se va a desarrollar con las mismas bondades y con las mismas dificultades, ¿no? Al final, aunque yo te conozca en una app, vamos a tener que afrontar un proyecto de pareja en el que afrontaremos nuestras vulnerabilidades, nuestras intimidades, nuestras inseguridades, nuestras virtudes, ¿no? Esta enquisa do CIS amosa que o 67% dos españois non cree que sexa máis doado atopar o amor en internet.